pílula para o teletraballo. Framadate, planificación e toma de decisións. Framadate é un servizo en liña que permite planificar unha cita ou evento ou a toma dunha decisión de forma rápida e sinxela entre un grupo de persoas. Framadate baseouse inicialmente no software Touch desenvolvido pola Universidade de Estrasburgo. Hoxe en día está desenvolvido pola asociación Framasoft. Framasoft é sobre todo unha rede de proxectos pensados para promover as liberdades digitais, ofrecendo un conxunto de ferramentas para facilitar a adopción do software libre, de creación culturais libres e de servizos gratuitos. Podemos ver todos estes servizos na web oficial da asociación. Framadate está licenciado baixa a licenza CCIL-B. Non é necesario registrarse para usar o servizo. Solamente necesitas un navegador para crear a consulta e para respondela. Necesita, iso sí, que teñamos habilitado JavaScript e as cookies. Pero vexamos como funciona cun exemplo, a través da web de Disroot. Pulsamos en servizos e buscamos a aplicación de enquisas. Creamos unha enquisa clásica, metemos os datos que nos solicita, cubrimos as opcións que nos fagan falta e xa temos creada a enquisa. Poderemos compartila enviando a ligazón dela á xente que participa na toma de decisión. Neste recadro, marcamos as opcións que nos interesen e pulsamos o botón de guardar. Poderemos engadir comentarios. Podemos tamén ver os resultados nun gráfico. E temos un resumo coas opcións máis votadas. Cos datos recopilados xa podemos tomar unha decisión ao respecto. De xeito similar, podemos crear unha enquisa para planificar un evento. Neste caso, as opcións serán datas e horas para a celebración do evento. Framadate podemos descargalo desde o repositorio oficial e instalalo no noso propio servidor. Desa forma, teremos o control dos nosos datos. Nesta web atoparemos máis información sobre Framadate. Esperamos que esta e outras pílulas vos axuden no voso teletraballo.